Que tal? Estamos nun novo tutorial para seguir con o noso proxecto feudal co editor de escenarios de Age of Empires 2 e hoxe imos a traballar neste caso a diplomacia, de acordo? Un elemento moi fácil. Ademais tamén pois engadiremos o que sería o tipo de victoria que nos permite pois dar remate a este xogo. Ben, imos a modificar o escenario, temos tutorial proxecto feudal. O primeiro que vamos a facer entonces é victoria global. En victoria global o que facemos é poñer personalizada e conquista. Por que? Pois por unha razón moi sencilla. Aquí temos unha maravilla e o xogo por defecto en estándar, cando un xogador alcanza e consigue unha maravilla, ten un tempo para que esa maravilla sexa destruída. Por lo tanto, eso nos provocaría pois que a cidade levara moita ventaxa na partida a hora de xogar. Así que é fundamental victoria global, personalizada e conquista, de acordo? Moi ben, guardamos e seguimos. Por outro lado, vamos a diplomacia. Que vamos a facer ca diplomacia? Bueno, a diplomacia que nos permite, entre outras cosas, establecer a relación entre un mundo, neste caso a cidade feudal, ou a cidade medieval, e o señorío feudal, e o señor feudal, de acordo? Por lo tanto, esa relación entre feudo e cidade vamos a establecer ao comezo como aliados para que non se ataquen, incluso para poder comerciar entre eles. E logo co xogo podemos ben ou cos desencadenadores ou incluso nós cambiando a diplomacia poder modificar neste caso pois a relación entre o feudo, o jugador 1 e a cidade, o jugador 2. Ben, por lo tanto vamos a poñer jugador 1 aliado, jugador 2 aliado, de acordo? Deste modo, ímonos a comprobar un momento, temos neste caso, vamos a comprobar aquí co torneo, xa veredes, mentre sexan aliados non se atacan. E se establecemos neutral pode haber un cambio inmediato de relación e enemigo pois empezaría neste caso xa combatindo uns con outros. Ímolo a probar. Facemos a proba. Aquí vedes a relación, non pasa nada absolutamente porque son aliados, por lo tanto poderíamos incluso percorrer a cidade sin problema ningún, de acordo? Ben, imos a facer unha modificación, xa veredes. Bueno, incluso, volvo a enseñar aquí. Se eu cambio aquí a diplomacia e poño enemigo, e lle debo aceptar, mirade como automáticamente ataca. Que pasa? Que ele non me responde porque neste caso puxemos como maneira previa ao xogo que o xogador 2, é dicir, a cidade medieval, pois fora o meu aliado. Por lo tanto, por eso aparece a mensaxe de que me faz, que me atacas, que son o teu aliado. Fixadevos, vale? De acordo? Ben, salimos da partida actual, deixes a sair, imos, fixadevos, a modificar a diplomacia. Vou a poñer neste caso como amigo, perdón, como neutral e como neutral. Lle dou a proba e fixadevos. Medieval comezou a construir maravilla e medieval cambiou a súa postura diplomática hacia enemigo. Por lo tanto, o que sucede xa é que hai un enfrontamento. Vale. Ben, se puxéramos enemigo sería exactamente igual. Por lo tanto, vou a diplomacia, repito, poño jugador 1 aliado, xogador 2 ou jugador 2 aliado. Guardamos. Listo. Ben, se queremos guardamos tamén unha copia de seguridade, como sempre. Vale, ya daríamos a listo. Moi ben, pois isto é todo por hoxe. Salimos e seguimos nos seguintes vídeos, neste caso con desencadenadores. Chao.